Unha vez aprobada no último pleno a ordenanza reguladora deste servizo, que se atopa xa a exposición pública, a Concellería de Servizos Sociais últimos detalles para a posta en marcha deste servizo, que contará con financiamento do Plan Adicional 2021 para gastos sociais da Deputación da Coruña. Con el preténdese facilitar e garantir unha alimentación equilibrada e de calidade, adaptada ás necesidades das persoas maiores ou dependentes do municipio, que non poden valerse por si mesmo. O obxectivo, sobre todo, é facilitar que persoas maiores ou persoas dependentes podan seguir vivindo no seu entorno, nos seus fogares dunha maneira moitísimo máis cómoda, que sea fácil para eles e ao mesmo tempo tamén que teñan acceso a unha alimentación equilibrada e de calidade. Están dirixidos a persoas maiores de 60 anos con limitacións de autonomía persoal e que non contan con apoio familiar, persoas menores de 60 anos que por circunstancias familiares necesiten dese servizo ou persoas dependentes que carecen de axuda para desenvolverse na elaboración das comidas. Dende o Concello animan á veciñanza a contactar con eles a través do teléfono 981 83 27 64 para se informar e ir preparando toda a documentación necesaria. Os menús entregaríanse de luns a venres, agás os festivos, e serían elaborados segundo as necesidades de cada unha das persoas usuarias. Un menú quente, un menú elaborado por nutricionistas e dietistas que teñan en conta as distintas patoloxías que podan padecer algúns dos nosos veciños e que tamén que sea elaborado con produtos frescos e materia de comercio de elaboración de orixen galega e próxima.